A neve volve complicar as conexións ca meseta. A autovía A52 rexistrou cortes na circulación de camións entre Ourense e Zamora. E agárdase unha madrugada perigosa nas estradas. A neve chega cando aínda non nos recuperamos das inundacións. Unha dúcia de ríos seguen en vixilancia e moitas casas tentan recuperarse dos asolagamentos e todo ca vista posta na chegada dunha nova borrasca. Cristín, mañá mesmo. O temporal, e especialmente a Sarabia, estivo detrás de varios accidentes de tráfico nas estradas do país. Na AP9 rexistráronse ata 3 choques múltiples, o máis aparatoso deles, un con 25 vehículos implicados. Deixou 4 feridos, un deles grave, e mantivo cortado un carril á altura de Oroso durante 9 horas e media. Galicia é líder na reparación de muiños eólicos. Unha empresa de Oroso arranxa pezas chegadas desde todo o mundo. Alfonso Rueda pon en valor a busca de calidade na fabricación e asegurou que a Xunta seguirá impulsando o sector. Primeiro pleno do ano e primeira derrota parlamentaria para o Goberno en 2026. A maioría do Congreso tombou a chamada lei Ómnibus na que o Goberno incluíra medidas como a actualización das pensións, canda outras como a moratoria pros desafiuzamentos ou as axudas á compra de vehículos eléctricos. Boas noites, o temporal non dá tregua. Galicia segue en alerta no interior. Temos aviso amarelo por nevaradas. Alimentan esa neve por unha banda unha fronte fría e por outra unha humidade que parece non ter fin. De onde sae toda esa auga? Ven dende o trópico neste corredor que ven por aquí en cor azul, formado por unha borrasca situada nas Illas Británicas e polo anticiclón na zona das Canarias. Eso forma ese corredor que manda toda esta cantidade de auga que agora, como dicimos, ten forma de neve en moitos puntos do interior do país. Estamos nunha das áreas máis afectadas. Xoel, aí na Gudiña, cal é agora mesmo a situación? Pois nestes momentos, Pablo, como podes ver, non está nevando, pero sí que é certo que durante gran parte desta tarde estivo precipitando. Hai que lembrar, como dicías, que permanece activo aquí na provincia de Ourense, tanto no sur como na montaña, tamén na zona da montaña de Lugo, un aviso amarelo por nevaradas que podrían deixar acumulados de máis de 10 centímetros durante as próximas horas. E esa neve, precisamente, durante esta tarde xerou incidencias nalgúns puntos da rede viaria do noso país. É o caso, por exemplo, da estrada A52, que durante parte desta tarde tivo que restringir o tráfico a vehículos pesados. Desta hora xa poderían circular, malia que con algunhas restriccións, por exemplo, non realizar adiantamentos. Tamén incidencias nas estradas provinciais, é o caso, por exemplo, da 536, que mantén tamén desta hora restriccións, ou a 122 en Casallo, que estaría cortada precisamente polos acumulados de neve. Moito ollo tamén na rede viaria na provincia de Lugo, porque tanto na Nacional Sexta como na A6 a DXT mantén tamén algunhas restriccións para o tráfico de vehículos pesados. A cota de neve baixou no interior de Galicia ata 600 metros e non tardou en causar problemas no tráfico por estradas, incluso en vías de alta capacidade como a A52. Chegou a estar pechada pros camións entre as provincias de Ourense e Zamora. Posteriormente reabriuse coa prohibición de adiantar o tráfico pesado e límite de velocidade a 60 km por hora pros turismos. Pero yo venía con lluvia, agua nieve, pero hasta aquí ya empezó la cosa así un poquito más, los copos más grandes. Pero ya te voy a hacer una pausa aquí de media hora y sigo para abajo, hasta Benavente. Ahora mismo bien, no sé, acabo de llegar, acabo de parar, no me daba el disco para más. Tráfico pide extremar as precaucións e lembra que nevará de madrugada tamén este mércores, afectando non só a circulación en vías comarcais do interior da comunidade, senón as autovías, especialmente a A52 e a A6. Na Fonsagrada, en Lugo, xa están afeitos e tamén preparados. Bueno, hai que extremar as precaucións, rodas de neve e moito cuidado. Vengo de Ancares y me tocó pasar frío y carreteras nevadas y mal. Nas zonas de montaña neva sobre nevado. En Pedrafita había anos que non tiñan un inverno tan branco. Estamos un pouco sorprendidos porque non pensamos que iba a caer tanta cantidade de neve, encima da que xa temos. A DXT recomenda consultar o estado das vías na súa página web antes de sair á estrada e planificar a viaxe. E lembra que compre deixar o carril esquerdo libre para permitir o paso de vehículos de conservación das vías e máquinas quitaneves.
As enormes cantidades de auga acumuladas nas últimas horas deixan os ríos ao límite. Hai 12 baixo especial vixilancia agora mesmo polo nivel do seu caudal. Na Coruña son 5 os ríos que preocupan o seu paso por concellos como Coirós, Vimianzo, Oroso ou A Pobra. E os da provincia de Pontevedra provocan incidencias en polo menos 9 concellos. Lugo e Ourense son as provincias que neste senso presentan menos complicacións, apenas un río en cada provincia a piques de rebordar. Estamos nunha das zonas máis afectadas xa desde onte. Cal é a situación en Caldas de Reis, Iván? Pois esta comarca de Caldas foi unha das máis afectadas polo paso da borrasca Joseph. De feito, os seus efectos foron visibles durante todo o día de hoxe. Tanto é así que esta esplanada que teñen as miñas costas, este parking, acaba de reabrir hai escasas 2 horas despois de ser completamente anegado pola auga, polo desbordamento do río, afectando os coches que aquí estaban aparcados. Tamén os bombeiros tiñan que actuar en diversos puntos do núcleo urbano para achicar auga e até houbo vivendas, principalmente baixos, que se viron afectados pola auga. Ademais, a estrada que une Caldas con Portas tamén tiña que ser cortada polo anegamento debido ao desbordamento do río e precisamente en Portas un home tiña que ser rescatado despois de verse atrapado co seu vehículo nunha vía inundada. Vexan o aspecto do río Umia hoxe o seu paso polo concello de Ribadumia. Rebordou especialmente na zona de Cabanelas, asolagou terreos e as instalacións do Club Náutico O Muiño, onde xa vivirán algo semellante o ano pasado. Nesta ocasión, a auga tamén chegou a algunhas casas e empresas. Custa ver onde termina ese asolagamento. A zona está entre as que foran avisadas do perigo de inundacións a través do sistema de protección civil ESALERT. Vexamos como está agora a situación ali. Patricia Vilar, adiante. Pois unha das zonas onde mellor se aprecia esa crecida do río Umia é aquí, neste clube náutico situado en Cabanelas. Como vedes, a auga cubre toda a primeira planta deste clube náutico, ademais de asolagar todos os terreos arredor, un restaurante que está tamén aquí moi cerca, a piscina municipal. Esta é a imaxe que se repite en moitos puntos deste concello de Ribadumia, a do Umia fora do seu leito e asolagando grandes cantidades de terreno en lugares como este en Cabanelas, pero tamén entre Ponte Arnelas e Barrantes. A maioría son terreos de cultivo que está negado, pero tamén vemos algún terreo dunha leira particular nos arredores de algunha casa, e isto a auga obrigou ademais a cortar 4 estradas que permanecen aínda intransitables á espera de que baixe o caudal. Dignos dende os servicios municipais que agardan que o peor xa pasou, que hai que esperar a que o río vaya baixando, pero que con todo non lle quitan ollo polo que poida pasar, primeiro cas mareas altas e segundo coas chuvias que veñen para os próximos días. Umia, Tambre, Sar, Xallas, Dubra, a maior parte dos ríos da fachada atlántica rebordaron por culpa da chuvia caída desde a mañá do luns ata a tarde do martes. Tamén o Miñor, que causou problemas durante toda a noite en Gondomar, onde non estiveron tranquilos ata o mediodía. O Sar causou cortes de estradas en Padrón e Rois e deixou algunha vivenda temporalmente illada. O Tambre triplicou o seu caudal en só 24 horas á altura de Trazo e Ames. Na Ponte Maceira están afeitos ás enchentes dos invernos, pero esta chegou ao límite. Se cadra o martes, o maior desbordamento foi o do Umia, que causou moitos problemas no concello de Caldas, incluída a propia vila, e máis en Ribadumia, en Caselas e Ponte Arnelas. Pola tarde a situación estaba controlada, pero anuncian máis auga. Sobre todo estar atentos, non? É dicir, aquí hai moitas leiras, moitos viñedos, digamos que as infraestructuras pois están máis ou menos pois controladas, evitar pois esas crecidas, sobre todo na pleamar. Fora da fachada atlántica, na provincia de Ourense, producíronse situacións como a esta que vemos en Baños de Molgas, onde rebordou o Arnoia. Isto é o típico, a ver neve arriba na serra de San Mamede, a pouco que se descongele, pois sube o río. Ademais de para o Arnoia, había alertas para o Miño, o Sil e o Lima, os principais ríos que pasan pola provincia. As borrascas Ingrid e Joseph trouxeron tanta auga que poucos ríos quedaron no seu leito. Non hai máis que ver como caía o Xallas ao mar na turística fervenza de Ézaro, no concello de Dumbría.
Máis consecuencias do temporal. En Ourense, un tramo da céntrica Rúa Pena Trevinca está pechado ao tráfico por unha fochanca, van ver, de enormes dimensións. Desde o Concello apuntan que as fortes chuvias e as malas condicións meteorolóxicas dos últimos días poden estar tras a causa da derruba. Os veciños da contorna no barrio de San Francisco apuntan que esa zona da estrada xa levaba tempo en malas condicións. A sarabiada provocou 2 accidentes aparatosos na AP9 durante a tarde. En Portas, un camión e 3 coches saíron da vía a primeira hora da tarde. Non foi preciso cortar a estrada, pero houbo que extremar as precaucións nese punto. En Caldas, ata 10 coches e outro camión víronse involucrados noutro accidente en cadea que non deixou, por sorte, feridos. Máis accidentes. Este importante derivado do temporal produciuse na A55 en Carballo contra 7 desta mañá. 2 persoas quedaron feridas graves ao saír co coche fora da vía e bater contra outro vehículo. Tamén caía o graínzo con forza e sorprendeu os condutores. Pero o maior accidente de tráfico que deixa Joseph foi o choque múltiple de 24 coches tamén na autopista do Atlántico, na autoestrada do Atlántico, a altura de Oroso. Foi esta mañá, despois doutra monumental sarabiada. Deixou 4 feridos e o tráfico condicionado ata ben entrada á tarde. Unha forte sarabiada sorprendía contra as 9 da mañá os condutores que circulaban pola autoestrada AP9 á altura do quilómetro 52 en dirección Santiago. O pedrazo barállase como a principal causa que provocaba a esa hora este accidente en que se viron implicados máis dunha vintena de vehículos. Había granizado, entonces estaba completamente blanco de golpe, entonces cuando llegamos a esta zona yo ya me encontré a lo lejos un choque en cadena, yo fui frenando pero ya me dieron por detrás y ya nos quedamos todos enganchados. Caiu un granizo moi forte, había moitísimas bolas de xeo na calzada, entonces a única posibilidad que tiña ir polo medio porque había coches aos lados. Eu creo que fun dos primeiros, pero non tuve forma de esquivar o do medio, parou de golpe, petei denlle por detrás. Despois o problema foi o que hubo detrás, claro. Cheguei, xa vi un camión aí parado, a autopista estaba taponada e estaba unha granizada tremenda na carretera. O único que podemos facer é tocar o freno e non deslizarse contra os outros coches. Ao lugar do accidente trasladáronse de inmediato os servizos sanitarios do 061, varias patrullas da Garda Civil de Tráfico, a Policía Local e os bombeiros de Ordes. Como consecuencia do choque múltiple, 3 persoas resultaron con feridas de distinta consideración e foron trasladadas ao Hospital Clínico de Santiago. Nun primeiro momento foi preciso desviar o tráfico na saída de Ordes pola Nacional 550 e producíronse ringleiras kilométricas na autoestrada. Nese accidente múltiple víronse implicados 2 deputados do Parlamento galego, o que fixo que o Pleno se limitara pola mañán aos debates e que a votación se aprazase ata a sesión de mañá. Xesús Fontenla. Ola, que tal? Pois foi unha xornada típica aquí no Pazo do Hórreo. Moitos deputados chegaron tarde por mor do temporal e 2 deles, como dicías, víronse implicados nese accidente múltiple desta mañá na autoestrada AP9. Son 2 deputados do Grupo Popular da provincia da Coruña e permanecen ingresados aínda no Hospital Clínico de Santiago en observación. Así as cousas, os grupos decidiron por consenso dedicarse só esta xornada a debater e aprazar todas as votacións para mañá. Entre elas, a do Lei do Clima de Galicia, que se acaba de debatir hai uns minutos, polo tanto xa podemos adiantar que na votación de mañá só contará cos votos favorables do Grupo Popular. Con ese texto, Galicia pode converterse na primeira comunidade de España en acadar a neutralidade climática. Galicia é líder mundial na reparación de muiños eólicos. Unha empresa de Oroso arranxa pezas chegadas de todo o mundo. Alfonso Rueda visitou hoxe as súas instalacións e asegurou que a Xunta seguirá impulsando este sector, o sector eólico. Ata esta empresa de Sigüeiro chegan cada día para reparar pezas dos eólicos dos Estados Unidos, o Brasil ou Australia. Agora incorporan un novo banco de probas que aumentará a fiabilidade dos resultados. Nos permitirá validar reparaciones y reingenierías con los más altos estándares requeridos por el mercado, reducir tiempos de respuesta y ofrecer a nuestros clientes una fiabilidad todavía mayor. Os empresarios lamentan o bloqueo xudicial do sector eólico en Galicia. Galicia ha perdido esa pujanza que tenía, hemos sido superados por
por otras comunidades sin esas dificultades, sin esa judicialización, ¿no?, de los procesos de instalación. Na mesma liña se pronunciou Alfonso Rueda. O presidente da Xunta asegura que seguirán apostando por esta enerxía verde. Y todos estos que dicen que la energía eólica supone un expolio, porque hay gente que lo dice y que por sistema se opone a cualquier procedimiento, no es normal que todas las peticiones de instalación eólica, de nueva instalación que hay en Galicia, todas se recurran por sistema. A repotenciación dos parques reducirá o seu impacto ambiental ao eliminar o 80% dos muiños en Galicia. O paro baixou en 118.000 persoas en España o ano pasado segundo os datos da EPA do cuarto trimestre que nos dan o balance anual completo de 2025. O desemprego baixa menos que en anos anteriores, pero a taxa de paro queda por baixo do 10%, nese 9,9%, algo que non pasaba dende a crise de 2008. O número de desempregados queda por baixo dos 2,5 millóns e ademais creouse emprego con 605.000 novos ocupados ata superar os 22,4 millóns. En Galicia tamén baixou o paro o ano pasado en 2.500 persoas e a taxa de desemprego queda nun 8,2%, case 2 puntos inferior á media estatal. O número total de parados roza os 107.000 e aquí tamén se creou emprego con 33.700 novos ocupados. Hai case 1.187.000. O Goberno galego denuncia que das 500 novas prazas de xuíces anunciadas para toda España, tan só 19 lle correspondan a Galicia. O conselleiro de Presidencia cualificou de tomadura de pelo o feito de que o Goberno decidise sobre as novas prazas unilateralmente, sen consultarlle á Xunta de Galicia sobre as necesidades da comunidade. Diego Calvo lamenta que non se creen prazas en localidades como a Vilagarcía, Viveiro, Carballo ou Sarria, e tampouco na sala do social do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. Sin contar en absoluto coa comunidade autónoma, ¿no?, que temos que facer un informe que é preceptivo e polo que teño entendido tampouco co Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Eso, dende logo, nos asombra. Estamos, sorprendidos desta forma de traballar, non a compartimos e faremos alegacións. O Consello de Ministros aprobou hoxe a regularización de 500.000 de inmigrantes. Poderánse acoller os que leven un mínimo de 5 meses en España. O segundo requisito é non ter antecedentes penais. O Goberno aprobou a medida a través dun decreto lei para non ter que pasar polo Congreso, onde non conta cos apoios. O PSOE pactou a regularización con Podemos para que a cambio os morados apoien delegar as competencias de inmigración a Cataluña. E precisamente o Goberno vasco reclama capacidades políticas propias en materia migratoria. Foi un dos asuntos que o Lehendakari lle trasladou o presidente do Goberno na xuntanza que mantiveron esta tarde na Moncloa. Entre outras cousas, que a Ertzaintza poida xestionar procedementos de expulsión de migrantes e que Euskadi sexa declarada fronteira norte. Imanol Pradales tamén pactou con Sánchez pechar no prazo de 2 meses o traspaso das competencias dos aeroportos vascos. O que non prosperou foi o decreto ómnibus que o Goberno levou ao Congreso e que incluía a suba das pensións e a prórroga do escudo social. Votaron en contra PP, Junts e Vox, que exixen que cada medida se debata e se vote por separado. É o quinto decreto do Goberno derrogado polo Congreso. É a primeira gran derrota parlamentaria do Goberno deste ano. Os 178 votos do PP, Vox, UPN e Junts tombaron o decreto que incluía a revalorización das pensións, a suba do salario mínimo e o ingreso mínimo vital e a prohibición dos desafiuzamentos para persoas vulnerables. Unha medida, esta última, que pros populares e para Junts fomenta a ocupación. Pensións, sí. Ocupacións, no. Coincide o Partido Popular en que ambas medidas non poden votarse xuntas. Dejen de jugar con los ocupas y con los pensionistas. Si tiene que revalorizar las pensiones, tráigalo por separado, que estoy seguro que todos lo apoyaremos. Y si quieren proteger a los ocupas, para eso tienen sus socios. O Goberno considera inexplicable o voto en contra o decreto lei. Es hacer daño a pensionistas, a personas que no pueden pagar el agua ni la luz. E non aclara que vai facer. Presidente, ¿va a traer otro Real Decreto con las pensiones? Buenas tardes. O que sí que convalidou o Congreso foi outro decreto do Goberno que prorroga as axudas ao transporte durante todo 2026. O Partido Popular abstívose, só Vox votou en contra.
En el año 2021, Tras o fracaso da votación, o presidente do Goberno culpou o Partido Popular de actuar contra os intereses dos pensionistas. Nas súas redes, Sánchez reprochoulle ao PP que votase de novo contra a actualización das pensións. Alberto Núñez Feijóo replicou tamén nas súas redes sociais. Di que Pedro Sánchez minte e que pretendía usar o decreto para poder gobernar sen presupostos un ano máis. O líder do PP aféalle ao Goberno que pretenda que os maiores teñan que elixir entre a pensión ou a súa casa. Sobre o accidente de Adamuz, a Audiencia Nacional acaba de abrir dilixencias previas contra o ministro de Transportes, Óscar Puente, por delitos de homicidio imprudente. O xuíz pídelle á Fiscalía un informe para determinar as competencias nesta investigación. Nas últimas horas soubemos que o Adif admitiu que había unha errata nas instruccións para facer a soldadura da vía que rompeu, pero di tamén que resolveu ese fallo na obra e que a soldadura se fixo ca norma técnica correcta. Aquí en Galicia, canto a situación dos trens, funciona xa con normalidade a liña entre Ferrol e Asturias. A Vigo-Ourense prevese que, salvo algún dos primeiros servizos da mañá, que poderían ser por estrada, o resto serán xa en tren. Falta por confirmar se este mesmo servizo en tren poderá prestarse mañá entre Ourense e o Carballiño e Santiago, pero aseguran que de non ser así, os viaxeiros terán confirmada a súa viaxe por estrada. Os cambios e devolucións gratuitos que houbo na xornada de onte e na de hoxe dependerán de se pode circular con normalidade. Renfe seguirá informando por mensaxe dos posibles atrasos. O temporal deixa unha vítima mortal en Torremolinos, en Málaga. Unha muller de 32 anos que faleceu logo de caerlle en riba unha palmeira no paseo marítimo. Ocorreu a primeira hora desta tarde. O municipio malagueño está en aviso amarelo por refachos de vento de ata 80 km por hora. E un home morreu e unha muller quedou ferida grave en Menorca ao caer unha rocha de gran tamaño sobre a súa casa nunha urbanización. As vítimas de 65 e 60 anos quedaron atrapadas baixo os cascallos. A chegada dos equipos de emerxencias, o home xa falecera e a muller foi evacuada en estado grave. Houbo que desaloxar, ademais, por precaución, 4 familias das casas lindeiras. Desmantelada unha organización criminal dedicada ao tráfico de cocaína que conectaba a comarca do Salnés ca área da Coruña. A rede empregaba como punto de venda e distribución este local, que albergaba unha tenda de zapatillas e roupa deportiva de alta gama no centro da Coruña. O operativo conxunto de Garda Civil, Policía Nacional e Vixilancia Aduaneira rematou ca detención de 8 persoas. 7 delas xa ingresaron en prisión. Tamén foron comisados 5,5 kilos de cocaína, 40.000 euros en efectivo e varios vehículos de alta gama. O Goberno vasco confirma que 253 persoas da comunidade, a maioría bebés, recibiron por erro doses de vacinas caducadas para enfermidades como a hepatite B, a toseferina ou o tétano. Desde a Consellería de Saúde aseguran que todos os casos están identificados e que se está contactando cas familias. De momento non hai constancia de reaccións adversas. E aínda no eido da saúde, España xa non é un país libre de sarampelo, así o acaba de notificar a Organización Mundial da Saúde. O ano pasado rexistráronse preto de 400 casos e considérase que volve a haber transmisión endémica. En varios países da nosa contorna tamén se produciu un aumento xeneralizado de gromos. A inmunización ca vacina tripla vírica sigue sendo a medida máis eficaz para previr o sarampelo, unha enfermidade contagiosa que afecta especialmente aos nenos e que produce erupcións na pel. Volvemos co temporal, pero fora das nosas fronteiras, onde deixa imaxes curiosas e impactantes. En Sicilia, unha vila está en alerta máxima por un corremento de terras que provocou que decenas de vivendas caeran ao baleiro. Como ven, hai 1.500 evacuados. En Nova York, unha histórica nevarada deixa acumulación de ata 30 centímetros de neve. A tormenta desatou o caos, pero hai quen aproveita a cara positiva. Shaun White, triplo campeón olímpico de snowboard, que improvisou este espectáculo de saltos en pleno Central Park. E unha imaxe máis do exterior. Ringleiras no Xapón para despedir os 2 pandas xigantes que vivían no zoo de Tokio e que tiveron que devolver á China para a tristeza de moitos fans. A marcha dos animais é un efecto máis da tensión diplomática entre os dous países. Marchamos lembrando que as complicacións polo temporal, tanto pola neve como polas enchentes nos ríos, seguen vixentes e mañá entra outra nove fronte con nome, por tanto, unha borrasca intensa como é Cristín.
Moita precaución nas estradas, diminúan ao mínimo, reduzan ao mínimo os desplazamentos se non son sumamente imprescindibles e mañán contaremoslle como está a situación desta nova borrasca. Ata mañán, ata entón, mentras tanto, moitísima precaución.